o pleno. O punto número 1 sería o expediente 500 para 2024, a proposta de cambio de denominación específica do CEIP de Souteiro de Montes para denominar o CEIP Avelino Cachafeiro. Sería a terceira vez que viría a pleno esta proposta. Tendo en conta visto o informe de Secretaría da Alcaldía de data 22/1/2025, a Comisión Informativa de Honores, Distincións e de Cultura, con 4 votos a favor, 3 delegados e denegar, e 2 en contra, PP, considera que se cubriron os trámites legais exigidos pola normativa establecida e a tal efecto proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo, que sería primeiro desestimar as alegacións formuladas por Belén Cachafeiro Anta, María de los Ángeles Ballesteros, Ricardo Villalver de Iglesias, Alejo Villar Moreno, Ricardo López Álvarez e Belén Cachafeiro Anta. Segundo, aprobar a proposta para denominar o CEIP de Souteiro de Montes coa nomenclatura CEIP Avelino Cachafeiro. E terceiro, remitir o presente acordo á dirección do CEIP antedito para continuar a tramitación do expediente por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Algo que comentar? Sí. Primeiro, antes de nada, decir que este pleno, como vostede ben sabe, convocaron sen mandar ningún tipo de documentación, polo tanto, non se han cumplido os prazos establecidos. ¿Vale? Segundo lugar, sabe perfectamente que Belén Cachafeiro non pode asistir a estes plenos. Ten unha solicitud feita xa desde fai máis de 6 meses para cambiar a data do pleno. A vostede non lle interesa, está claro, que Belén Cachafeiro asista a estes plenos porque non a cambia cando xa se fixo por escrito solicitando ese cambio que non o trouxo ao pleno, solicitouse outra vez por escrito, sigue sen facer caso. Pedir disculpas tamén polo meu compañeiro Alejo, que tiña problemas persoais para poder asistir hoxe. Faltan as actas correspondentes que teñen que vir a este pleno. Seguimos sen ter actas. Non sei que pasa aquí, non sei que é o que queren esconder, non sei que... As resolucións siguen mandando as que lle dá a gana cando saben perfectamente que teñen que vir as resolucións ata o día anterior de que se convoque o pleno. Nos presentámonos aquí neste Concello para falar co señor secretario sobre o asunto de que non viñera a documentación. O trato, a verdad, que foi horroroso. Gustaríanos que se nos comunicara, por favor, cando traballa o señor secretario. De que hora a que hora traballa o señor secretario. Porque que se nos mande unha documentación do pleno con unha simple convocatoria e que ningún membro dos que estamos aquí, dos 11 concelleiros, se enterara de que faltaba documentación, a verdad que é realmente increíble. Que ningún abrise a carpeta do Gestiona, donde non había nada, nin convocatoria nin documentación. Solo por un organismo se mandou a documentación, non, a convocatoria. O resto non había nada. E ainda por riba, vamos, a maneira de falarnos o señor secretario é increíble que por parte da señora alcaldesa aquí non se tome ningún tipo de medida. Pero bueno, claro, non se toma que non lle interesa. Por lo cual, eu creo que este pleno, volvemos ao de sempre, tarde, mal e arrastro, mal convocado e fora de plazo. Sigan así. En canto ao colexio, sí, tres, e vamos, o traballo todo que sigue sendo o que a alcaldesa quere, cando quere, como quere. Non sei que xa chega un punto, señora alcaldesa, que vostede cree que as cousas que fanse a súa maneira, eso non ten consecuencias. E si as ten, e por desgracia ten unhas consecuencias que xa todos sabemos cales son, que as cousas quedan sen facer,
sigue na súa maneira de traballar, de ocultar as cousas, de non facelas como é debido. Nos, neste caso, tendo en conta que hai aí uns informes do señor secretario donde se desestiman as alegacións, nos neste caso imoslle votar a favor, tendo en conta que, polo menos resolveu as alegacións. Entonces, imoslle votar a favor cando as cousas por fin as fai como é debido, pois vaiselle votar a favor, pero garantizámoslle que siga facendo as cousas mal, señora alcaldesa. E o noso voto vai ser sempre en contra, sempre, sempre. Fagas ben, votaremos a favor. Sigas facendo mal, votaremos en contra. É moi sinxelo, pero sí, é triste que levemos o tempo que levamos para cambiar un nombre dun colexio. Mais? Bueno, decir que este expediente é o mesmo que se trouxo a última vez, o pleno. Sen alegacións, sen resolver. Agradezolle que reconsiderase a súa votación, que vayan a votar a favor. Con respecto ao secretario, pídolle que deixe traballar a xente, que deixe traballar os traballadores do Concello de Bocaí. A convocatoria enviouse, de feito, hai justificante de envío no propio expediente, e despois tamén tendes asignados o propio expediente, o sea, todos tendes asignado o expediente para poder adorar a documentación. Cando? A documentación estaba incluída desde o momento da convocatoria. Señora alcaldesa, abra vostede o xestiona, e mire cando se meteu a documentación, porque a hora a que se meteu a documentación aparecelle igual que me aparece a min, e a documentación non se meteu no xestiona o martes ás 22:59, que foi cando se mandou a convocatoria, 22:59 do martes pola noite, que non se meteu nin siquiera no xestiona, vale? Mire a fecha, e mire cando se meteu no xestiona a documentación, por favor, señora alcaldesa, míreo, e díganos a que hora. A documentación está incluído dende o día 22. Que día, señora alcaldesa? A que hora? Martes 22. A que como? Martes 22. Por favor, podería imprimilo? Está no propio expediente. Sí. O día onde está incluído... Señora alcaldesa, non está. Non minta. Señora, bueno, pois... Está no propio xestión incluída a data, o día 22. Señora alcaldesa... Non sei se tiveste problemas ou non a hora de ter acceso. Está asignado, o sea, asignouse. No momento que viñestes hasta aquí a informar de que tiñades problemas, hai un documento de registro que... o documento de registro sabe a que hora me sale a min? O documento de registro sale a min o 23... O 23... Foi asignar directamente o expediente a todos os membros de controlación. Señora alcaldesa, rogaríalle en tempo a documentación para poder verla. Non veo en tempo, pero igual, rogaríalle, por favor, que antes de abandonar o pleno me dé unha copia de onde pon que a documentación se subeu o martes pola noite. Por favor, sí, esa documentación. Pode comprobar no xestiona. Non, xa lle estou dicindo que no xestiona, a min non me sale eso. Entonces, rogaríalle, xa que vostede di que si se meteu o martes pola noite, é sinxelo. Por favor, deme unha copia. Solicite por escrito, claro, justifíqueo e despois nos responderemos. Xa, como a todas as respostas. Estoulle pedindo o simple papel que está dicindo que é así, pero bueno, como todo, non me va a bailar porque sabe que é mentira. Unha vez que finaliza o pleno, podemos entrar no expediente e verá que a documentación está subida ao día 20. Vale, perfecto. A ver se é verdad que oímos ver. Sí, non hai problema. Vale, gracias. Procedemos logo a votación. Primeiro, desestimar as alegacións formuladas por Belén Quezafeiro, María de los Ángeles, Ricardo, Alejo, Ricardo e Belén Quezafeiro. Belén Quezafeiro presentou unhas alegacións.
Segundo, aprobar a proposta para dominar o CEP de Souteiro de Montes coa nomenclatura CEP Abrino Cachaceiro. Terceiro, remitir o presente acordo á dirección do CEP antedito para continuar a tramitación do expediente por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Sería o expediente 1177/2024, organización e mellora peonil das dúas igrexas en Forcarei. Aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Forcarei. Como sabedes, dentro do Concello de Forcarei, en a Deputación fíxose unha convocatoria de unha subvención chamada Plan Extra. O Concello de Forcarei decidiu presentarse e presentou un proxecto relacionado con a mellora da rúa de dúas iglesias aquí en Forcarei. Por parte da Diputación hai un porcentaxe o 84,99% que está financiado, que nos concederon vida de subvención. A cantidade total é de 588.305,49. O 84,99% concedeuse, que son 500.000 euros a través de esta subvención do Plan Extra, e o resto, o 15,01%, tería que facerse cargo o Concello, que pode, a súa vez, é compatible solicitando tamén outras subvencións, que neste caso que fixemos foi solicitar a través do Plan máis provincia, tamén da Diputación, a cantidade restante, 88.305,49 euros. Vale. Para poder proceder, basicamente, a tramitar esta subvención, esta obra de competencia do Pleno, por eso traemos aquí o convenio que temos que asinar entre a Diputación e o Concello de Forcarei. Decir así, a obra consiste, como estamos facendo en outras rúas, basicamente é a pavimentación, o sea, aglomerado, as aceras de hormigón impreso ou desactivado, dependendo se está afectado por patrimonio ou non, facer unha plataforma única, renovar as redes que temos, as tuberías, todo relacionado coas redes de saneamento de aguas pluviais, tamén colocar alumbrado público, máis alumbrado público, farolas para mellorar a iluminación da rúa e a súa vez tamén colocar reductores de velocidade na rúa. Para ello, como digo, fai falta firmar un convenio, vale, que nos exixe a Diputación para seguir unha serie de trámites, que é o que traemos aquí hoxe para votar e intentar aprobar, que desexo que tamén se vote a favor de forma conxunta e de forma unánime, porque ao final é unha mellora para a población. Entonces, a proposta da Alcaldía sería a aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Forcarei para a execución da actuación denominada Humanización e Mellora Peonil da Rúa das Dúas Igrexas en Forcarei no marco do Plan Provincial Extraordinario e Plan Extra, vistas as bases reguladoras do Plan Provincial Extraordinaria Plan Extra de Diputación Provincial de Pontevedra publicado no BOCO, número 206 de data 22 de 2024, vista a necesidade de afrontar o investimento, humanización e mellora peonil na Rúa das Igrexas en Forcarei, con cargo ao Plan Provincial Extraordinario Plan Extra, visto o proxecto da data 21 de 2024, a humanización e mellora peonil na Rúa das Dúas Igrexas en Forcarei, por importe de 578.305,49, visto que o Concello de Forcarei en data 21 de 2024 solicitou a Diputación Provincial de Pontevedra unha subvención con cargo Plan Provincia Extraordinario, Plan Extra, por importe de 578.305,49, visto que en data 11 de 3 de 2025 a Diputación Provincial de Pontevedra notifica a concesión da subvención, unha concesión de 500.000 euros sobre un importe total de 578.305,49, o restante, como comentaba, sobre 38.305,49, aportarase a través do plan máis provincia.
visto que en data 20/3/2025 a Diputación de Pontevedra nos remite para a súa aprobación polo órgano competente, que sería neste caso o Pleno, propoño dende a Alcaldía primeiro, aprobar o texto do convenio. Non sei se queren que lea o convenio, se xa tivedes a ocasión de dar un vistazo. Un xolín. Sí? Vale. Segundo, delegar na alcaldía para realizar calquera outra tramitación que se teña que realizar con relación a esta obra de humanización de Miguel Peoni na Rúa das Iglesias en Porcarei. Queres comentar alguna cousa? Sí. Sí. Por un lado, dar las gracias a... Dar las gracias a Deputación por este plan, la verdad. Tendo en conta son 500.000 euros por un lado e 80.000 euros polo outro, todo pagado con cartos da Diputación de Pontevedra. A verdad que é un esforzo grande e alegrámonos moito de que a señora alcaldesa solicitara e esperemos que faga as cousas ben para chegar a un bo resultado. Por outro lado, pregúntome, despois de ver o proxecto, usted acaba de decir hace 5 minutos que vaise arreglar, entre varias cousas, as redes de saneamiento e aguas pluviais. Poderíame decir en que parte do proxecto ven que se vai cambiar o saneamento? Vaise facer un sistema separativo entre augas residuais e pluviais. Yo le estoy preguntando, señora alcaldesa, en qué parte del proyecto viene que se vaya a cambiar el saneamiento. Una cosa es que se vayan a separar, ¿vale? Lo cual no conlleva que se cambie el saneamiento. Porque hasta donde yo he visto en el proyecto, las tuberías del saneamiento no se van a cambiar. No se van a cambiar. Y es llamativo, volvemos a lo mismo que cuando pasó de la anterior obra, que estamos hablando de unas obras que, como usted bien dice, en un requerimiento que le hacen, su contestación a ese requerimiento, entre otras palabras, su contestación es que esa carretera lleva más de 50 años, sí, más de 40 años pone usted esas aceras. Sí, es verdad, no es que lleve más de 40 años, es que si nos ponemos, señora alcaldesa, lleva más de 60. Lo cual conlleva que esas tuberías que están debajo de esas aceras llevan más de 60 años instaladas. Que vamos a levantar unas aceras y las vamos a arreglar sin cambiar el saneamiento, señora alcaldesa, que lleva 60 años o más de 60 años hecho. Ya que ustedes piden 500.000 euros a un plan, piden 88.000 al plan más provincia. Señora alcaldesa, ponga algo del concello y cambie el saneamiento. Es que estamos haciendo unas obras que sí, estéticamente son muy bonitas, señora alcaldesa, pero es que por debajo siguen las cosas sin cambiar, lo cual conlleva que dentro de unos años esa tubería se estropee o esa tubería a día de hoy tenga pérdidas y quede sin arreglarse, y haya que volver a levantar un trabajo que ha costado 500.000 euros. E tiramos os cartos. E seguimos tirándonos cartos. Le vuelvo a preguntar, dígame, ¿en qué parte del proyecto se cambian las tuberías del saneamiento? Porque no consta en el proyecto el cambio de tuberías de saneamiento. ¿Me podría contestar?
Si me contesta, puede ser. Como dije, se va a hacer el sistema separativo entre aguas residuais e aguas fluviais. Logo se pode ver, por exemplo, no convenio, no caso de que, como en todas as obras, unha vez que se levantan, obviamente, o que vamos a querer facer é que quede todo ben condicionado, como fixemos na anterior rúa Filgueira. Se cambiar o saneamento. Por lo tanto, non sei se tive a oportunidade de ler o convenio, sí. E tamén foi o mesmo que fixemos co resto. As modificacións financiaránse con importas baixas que se produzcan no proceso de adjudicación dos contratos. Tamén se poderán financiar con importas baixas da adjudicación ademais de con achegas do Concello, públicos entes públicos, medicións acordes á legislación dos contratos. A revisión de precios tamén se poderá financiar con importas baixas da adjudicación. Quero dicir con isto, unha vez levantado, porque como saben, todas as obras, unha vez que se levanta, sempre aparecen sorpresas, sempre podemos ver que poden facerse máis melloras. Entonces, este convenio, este proxecto, esta subvención permítenos utilizar a baixa para poder seguir facendo melloras. Entonces, calquera mellora que vostedes estimen necesaria, terémolos en conta, obviamente, para poder proceder e que quede todo en vostede quéreme decir que estáme falando do convenio, estou falando do proxecto, pero bueno, me está hablando usted de las bajas. Claro, que ven, sí, as baixas. A este pleno ven o convenio. As baixas serán as baixas cando a obra xa este casi finalizada, pero como vostede debería de saber, as baixas van ser cando este finalizado. Se queremos meter uns tubos de saneamento, sabemos todos perfectamente que a escavación non é a mesma, señora alcaldesa. O sea, non é dicir, cando aparezcan, é que non é o mismo cambiar o tubo de saneamento porque hai que facer unha gran excavación que arreglar a acera e meter os tubos de agua. Cando o tubo de agua é isto, é o tubo de saneamento, é isto. Hasta aí chegamos todos, verdad? Entonces, volvo a dicir, nos pedimoslle, rogámoslle que nese proxecto, aínda que sea con cartos do Concello, metan o saneamento. Vale? Agora, ao outro lado, estáme dicindo que nos vimos aquí a aprobar o convenio. Sí? Pois mire, agradezcolle que o diga, porque é o que ven na orde do día. Aprobar o convenio coa Diputación. Pois mire, señora alcaldesa, o convenio que vostede fixo coa Diputación, en ningún momento nese convenio pon delegar na alcaldía realizar calquera outra tramitación. Na orde do día que nos chegou hoxe non ven en ningún momento delegar nada na alcaldía. Entonces, nós imos votarlle a favor do primeiro punto, que é o que ven na orde do día, que é o convenio, imos votar a favor. Pero no segundo punto, porque espero que os vote por separado, tendo en conta que son puntos totalmente distintos, imos votar en contra. Justamente para poder saber se realmente vai facer o saneamento ou non vai facer o saneamento. Porque aquí traise o convenio, como vostede ben dixo, e no convenio non aparece en ningún momento delegar as funcións na alcaldía, señora alcaldesa. Luis. Sí. Bueno, co lado de andar nas bellas rúas, evidentemente, se sabe perfectamente, se pasas por aí sempre. Creo que se hai unha rúa, unhas bellas rúas nas que hai que actuar, son en propiedade das iglesias, pois están nun estado calamitoso, evidentemente. Pero claro, se con 600.000 euros que se van meter, por exemplo, acabou a obra de, bueno, ainda estábamos sellando, de Francisco Filgueiras, sabe vostede que en algún dos garaxes de Francisco Filgueiras hai filtracións de fecais? Pregunto, se sabe. Nós, con todos os vecinos que falamos, o que fixemos, de feito, non sei se o mesmo que a mí me transmitiron, fixeronse melloras. De feito, a propia empresa fixo unha serie de obras para que esas filtracións rematasen, que non seguisen adiante.
Non sei se é o mesmo caso, xa me dirá... Bueno, estou contando se sabía, porque Sí. claro, ao final meten sus cartas, evidentemente, mellor que meten a Fricarei, que no outro lado, ese, volvo a decir, na Rúa das Iglesias, pois eso é, entre baches e beirarrúas, pois están, incluso algún cierre, seguramente había que retocalo, non sei se con carta do Concello ou noutra subvención, pero, claro, esperemos que chegue os cartos sean mellor invertidos e se hai que separar ou se hai que facer o saneamento, que hai que facer obras a maiores, pois espero que se admitan as queixas dos vecinos. E no segundo punto, do que dixemos isto de delegar competencias en vostede ou na alcaldía en xeral, eu non estou de acordo, non sei como se vai votar o punto, se vai votar xunto ou non, se vota xunto e vai por diante unha vez máis que a rúa no Concello que hai que andar nesta e o meu voto vai ser en contra porque eu non quero delegar nada en vostede que teña que ser do pleno. Gracias. Bueno, pois imos a proceder a votación. Obviamente, son dos puntos que estén dentro da propia proposta da alcaldía. Como propoñemos, o primeiro punto é aprobar o texto do convenio e o segundo, delegar na alcaldía para realizar calquera outra tramitación que se teña que realizar, basicamente para axilizar este procedimento, porque temos os plazos que cumprir e non queremos perder a subvención. Entonces, obviamente, delegando eso na alcaldía, o que facemos é axilizar e, sí, ter en conta que así, nese sentido, non vamos a ter esos problemas de plazos. Vale, entonces, a proposta da alcaldía segue sendo a mesma, os dos puntos. Vostede verá, Procedemos a votación. O voto vai ser en contra simplemente porque vostede non separa os puntos. Volvemos ao de sempre. É unha única proposta da alcaldía. Pero que, señora alcaldesa, vostede trae na convocatoria da orde do día a aprobación dun convenio. Como vostede ben dixo, estamos falando da aprobación do convenio. Vale? Que é o que ven na orde do día. É que vostede manda o que lle dá a gana a orde do día e despois fai a proposta que vostede considera. Como, claro, vou meter o convenio e de paso tamén meto que delegar na alcaldía e así teñen que votar a favor. A ver se non se entera. Pois non, señora alcaldesa, ou se para e votamos esos dous puntos, vale? O grupo do Partido Popular vai votar en contra de todo. E volvo a repetir, vostede sairá dicindo despois na prensa ou a súa nas redes sociais de que a culpa é do PP porque non quere. Non, señora alcaldesa, é sencillo. Aquí vimos aprobar un convenio que é o que ven na orde do día. Se separa vostede as cousas, vótaselle a favor o convenio. O que non lle imos a votar a favor é delegar ningunha competencia na alcaldía que non ten. Procedemos. No, claro. Ela non quere que lle votemos a favor. Pois alá era. Procedemos, por favor, procedemos a votación. Primeiro punto, aprobar o texto do convenio. Segundo, redelegar na alcaldía para realizar calquera outra tramitación que se teña que realizar con relación a esta obra de humanización e mellora pleni na Rúa de Dúas Iglesias en Forcarei. Votos a favor. Dialogante. Votos en contra. Repetimos votación para usar o voto de calidade. Votos a favor. Voto de calidade da alcaldía. Votos en contra. Queda aprobado. Este é o que usted dialoga. Pasamos ao seguinte punto, que sería o punto 3, expediente 2514/2025, ordenanza fiscal reguladora da tasa por a utilización privativa ou aproveitamento especial por ocupación do subsolo, solo boda vía pública por parte da empresa explotadora de servicio de suministracións que afecta a sinalidade ou a unha parte importante da veciñanza, aprobación inicial. Ben,
Bueno, o informe de Tesorería recolle que entre os feitos impoñibles gravados pola última destas ordenanzas atópase o aproveitamento efectuado por empresas explotadoras de servicios e suministros que afectan a parte importante ou a xeneralidade da veciñanza, os ingresos fiscais derivados deste tipo de aproveitamentos protagonizados polas suministradoras de gas e electricidade representan actualmente máis do 90% do total percibido pola aplicación destes tributos. O texto da ordenanza fiscal, que entrou en vigor o 1 de xaneiro do ano 1999, aborda dun xeito claramente negable a tributación deste tipo de aproveitamentos, regulando con imprecisión aspectos fundamentais do tributo, entre os que destacan especialmente o réxime de declaración e ingreso. Copre lembrar que, segundo o disposto no artigo 24.1 do texto refundido da Lei Reguladora de Haciendas Locales, o importe desta tasa consistirá, en todo caso, sen excepción alguna, do 1,5% dos ingresos brutos procedentes da facturación que obteñan anualmente as referidas empresas no termo municipal. A imprecisión da ordenanza tradúcese en que a maior parte das compañías se limiten a comunicar ao Concello o importe dos rendementos obtidos no termo municipal, á espera de que sexa practicada e notificada a correspondente liquidación. Ademais, ditas comunicacións teñen lugar a criterio da compañía con carácter mensual, trimestral, semestral ou mesmo anual, dificultando notablemente a xestión do tributo. Fronte a isto, a práctica totalidade dos concellos exixen das empresas que, con periodicidade única, non só declaren, senón tamén que ingresen as cantidades que deriven da súa facturación, facilitando o seu seguimento, aliviando os servicios municipais dunha carga administrativa innecesaria, asociada a emisión de informes, resolucións e notificacións individuais por cada aproveitamento, e mesmo proporcionando ás suministradoras un marco de estabilidade e de seguridade xurídica ao coñeceren estas, de xeito certo e o momento en que deben cumprir as súas obrigas tributarias. Aplicar este modelo de xestión no Concello de Forcarei require dun respaldo normativo que a actual ordenanza non proporciona. E co fin de acatalo, resulta máis aceitado dispensar un tratamento diferenciado aos aproveitamentos das compañías suministradoras, integrando esta tasa nun novo texto específico desta modalidade de tributación que veña a sustituir calquera referencia contida a este respecto do texto da actual ordenanza, de acordo todo elo co detalle que figura anexo a este informe. Bueno, o contido da ordenanza, o artigo 16 do texto refundido da Lei Reguladora de Haciendas Locais establece cal haberá de ser o contido da ordenanza fiscal, que deberá incluir a determinación do feito imponible, suxeito pasivo, responsables, exencións, reduccións, bonificacións, base imponible e liquidable, tipo de gravame ou conta tributaria, período impositivo e deveño, os réximes de declaración e de ingreso, as datas da súa aprobación e do comezo da súa aplicación. Todos estes aspectos son abordados no texto que se propón como asunto a este informe. A conclusión e proposta de resolución de Tesorería, en base ao exposto dando cumprimento previsto nos artigos 172 e 165 do ROC, propónse a Alcaldía único o inicio dun expediente no sentido indicado, con fin de someter ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Aprobar inicialmente a ordenanza fiscal reguladora da tasa pola utilización privativa ou aproveitamento especial por ocupacións de subsolo, solo e bo da vía pública por parte de empresas explotadoras de servicios de suministros que afecten a sanidade ou a unha parte importante da veciñanza, segundo o detalle que se absulta. Bueno, tendes aí asunto a ordenanza, non sei se queredes que a lea. Non. E un informe proposta de intervención de aprobación inicial da ordenanza. Vai constar primeiro os antecedentes, que sería do 1 de 1999, entrada en vigor da ordenanza reguladora da tasa por tendidos, tubases e galerías para as conduccións de enerxía eléctrica, auga, gas ou calquera outro fluido, incluídos os postes para liñas, cables, palomiñas, caixas de amarre, de distribución ou de resisto, transformadores, raíz, básculas, aparatos para a venda automática e outros análogos que se establezan sobre vías públicas ou outros terreos de dominio público municipal ou voen sobre os mesmos. Despois, do 23 de 2025, está o informe de proposta de Tesorería, que acabo de ler parte del,
E o 13 de 3 de 2025, bueno, a Provincia de Alcaldía solicitando tramitar isto no pleno. Parece reflexado o marco xurídico, as cuestións que hai que ter en conta para o contido da ordenanza, o procedimento de aprobación, a competencia que é do pleno, a referencia ao trámite de participación tamén da cidadanía, ou se queren facer algún tipo de alegacións, e a entrada en vigor e vixencia. A proposta de acordo sería o que se votaría, primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza fiscal reguladora da taxa por utilización privativa ou aproveitamento especial por ocupacións do subsolo, solo e bo da vía pública por parte das empresas explotadoras de servicios de suministracións que afecten a xeneralidade ou a unha parte importante da veciñanza. Segundo, expoñer ao público durante un prazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncio no tableiro de edictos do Concello na súa sede electrónica e no boletín oficial da provincia para os efectos de presentarse alegacións e reclamacións que se estimen oportunas polos interesados. No caso de que non se presentasen, entenderase definitivamente adoptado o acordo a tantón provisional, sen necesidade dun novo acordo plenario. Terceiro, publicar unha vez elevados a definitivo acordo no boletín oficial da provincia, xunto co texto íntegro da ordenanza con modificación, sen que poidan entrar en vigor ata que se levase a cabo a publicación. E cuarto, a ordenanza entrará en vigor o día seguinte a súa publicación no boletín oficial da provincia, permanecendo vixente, en tanto no seu acordo a súa modificación ou derogación expresa. Algo que comentar? Sí. Podería explicarnos en dúas palabras, en vez de ler todo isto, cal foi o cambio da ordenanza? Básicamente, incluir as leyes e a normativa vixente que non estaba a día de hoxe, basicamente para axilizar o procedimento, o trámite administrativo, como ben reflexado o informe de tesorería. Vale. O sea que para vostede o cambio da ordenanza foi cambiar as leis, basicamente. Non sei como acaba de decir. Bueno, claro, no sí. incluir a normativa vixente. Vale, resumo ya. O cambio da ordenanza non foi cambiar as leis, señora alcaldesa. O cambio da ordenanza foi que hasta ahora este traballo facíase desde o Concello, é dicir, as empresas mandaban a facturación, o Concello calculaba o 1,5% desa facturación e mandaba o que tiña que pagar as empresas. E as empresas pagaban. Que ocorre? Que desde que entrou vostede estase ingresando un 30 ou un 40% menos do que se ingresaba, porque ou non fan o seu traballo ou non o saben facer. Vale? Entonces, que fan con este cambio de ordenanza? Non é cuestión de leis, é cuestión de que o cambio de ordenanza o que fai é que ese traballo xa non o vai facer o Concello, van a facer as propias empresas. É dicir, vostedes obligan as empresas a calcular ese 1,5 e facerlle o ingreso. Tamén lle digo, non vayan pensar que non teñen traballo, xa poden estar pendientes de que as empresas fagan os ingresos, porque senón seguimos na mesma. Pero bueno, alá vostede. En cuanto ás leis, si cambiaron, non é que cambiaran, non, é que no informe é simpático, porque mire, na cuestión segunda do informe proposta de Secretaría de Intervención, firmado pola señora alcaldesa e o señor secretario Dalmiro, na cuestión segunda, procedimento de aprobación, é increíble que aprobación inicial, exposición pública do expediente, resolución no caso das reclamacións, aprobación definitiva e publicación do texto. En ningún momento aparece aprobación inicial polo pleno, en ningún momento aparece aprobación definitiva polo pleno. Non sei se é que se lle escapou ou que non lle interesaba polo, pero bueno, non consta que sea o pleno quen ten que facer esa aprobación. Por outro lado, na cuestión quinta, entrada en vigor e vixencia, fálase o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 7/1985, que acaba de lela vostede. Mire, esa lei da que están falando, señora alcaldesa, esta lei non sirve para as ordenanzas fiscais. É por resto das ordenanzas, pero non para as fiscais.
Pero, bueno, parece ser que o señor Dalmiro e a vostede sirvenlle, pero non é as ordenanzas fiscais. Entonces, ese punto xa non serviría. Despois, acaba de falar ahora aquí de, volvemos con leyes e demais. Na proposta de acordo, no punto segundo, expoñer ao público durante un prazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncios no tabuleiro de edictos do Concello, na súa sede electrónica no boletín oficial da provincia, para os efectos de presentarse alegacións e reclamacións que se estimen oportunas polos interesados. E despois xa poñen, no caso de non presentarse, entenderase definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sen necesidade dun novo acordo plenario. Vale? Entonces, eso de aprobación inicial e definitiva polo pleno, xa non, porque se non hai alegacións, xa o dan por aprobado. Cando, buscando as leis que veñen aquí e que marcan, resulta que nos faltan o informe técnico económico para poder aprobar esta ordenanza, o informe de control permanente previo para aprobar esta ordenanza, que non aparece ningún, o sea, non ven ningún dos informes, nin o técnico económico, ¿vale? Nin o informe de control permanente previo, que son perfectivos para poder concluir este expediente. Entonces, que me fala de leis e demais? Se nos está mandando algo que se contradicen vostedes mesmos no que poñen leis que non son aplicables. A mí, de verdad, é que non entendo nada do que fan. É tan difícil, é que é un cambio dunha ordenanza, polo amor de Dios. E poñenos unha lei que non é aplicable a ordenanzas fiscais. Nos, xa yo digo, visto como ven isto, e tendo en conta que pretenden, polo que ponga, é aprobalo o día de hoxe, faltándonos esos informes, e que non lleguemos a aprobar isto. Mándenos o traballo concluso. E cando manden o traballo acabado, votaremos. Pero é que non nos saben. O señor secretario non sabe que nos fan falta esos informes, que son perceptivos, que teñen que vir acompañando a documentación. Repatou? Sí, total, para que me quede así, pues, non me interesa moito. Xa, eu te digo, empezar a olhar. Mira, tengo que estudiar toda la documentación. Próximo día se queda bueno, que indique porque... Está igual, bueno, que podemos saber, era Hai que igual. pedir a palabra. Sí. Vale. O que hai que facer son as cousas ben. Proposta de acordo. Entonces, que imos a votar a primeira, aprobar inicialmente a ordenanza fiscal reguladora da tasa para a utilización privativa ou aproveitamento especial por ocupación dos subsolos sobre o bo da vía pública por parte das empresas explotadoras de servicios e administracións que afecten a racionalidade dunha parte importante da veciñanza, según expoñer ao punto durante un prazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncios no tabuleiro de edictos do Concello na súa sede electrónica e no boletín oficial da provincia para os efectos de presentarse alegacións e reclamacións que estiven oportunas polos interesados. No caso de que non presentarse, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional sen necesidade de un novo acordo plenario. Terceiro, publicar unha vez levadas a definitivo acordo no boletín provincial xunto co texto individual da ordenanza coa modificación, se que poderán entrar en vigor ata que se llevase a cabo dita publicación. E cuarto, a ordenanza entrará en vigor no día seguinte da súa publicación no boletín oficial da provincia, permanecendo vigente en tanto non se de acordo na súa modificación ou da redacción expresa. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado. Dice Blas. Continuamos co expediente.
Punto número 4, expediente 534/2025, toma de razón de decretos da alcaldía editados entre o de xaneiro e o 28 de febrero de 2025. Punto 5, mocións, que non hai ninguna, e rogos e preguntas. Pide alguén a palabra? Sí? Sí. Mire, vamos a ver. A primeira, sorpréndenos ver que o día 20 de febreiro sale unha resolución da alcaldía donde todas estas facturas que aparecen aquí, ¿vale? Todas estas facturas, que hai unhas cantas, cuidado, do ano 2024, ¿vale? Páganse no mes de febreiro do 25. Cando todos sabemos que estas facturas, para poder aprobalas, tiñan que vir a un REC, tendo en conta que son do ano anterior, que incluso habrá alguna que fose do 23, pero xa, vamos, aquí vostede colle, non sei se co beneplácito do secretario ou co beneplácito de quen, aproban unhas facturas sen traerlas a un REC. É máis, é que estou convencida que sen consignación xa estaban agotadas esas facturas. Pero bueno, gustaríame saber como poden aprobar unhas facturas do 2024 sen traerlas a un reconocimiento, porque isto xa chega a un punto que vostede xa se salta todo, pero que non nos salta porque non nos sepa. É que o que me dá a pensar é que vostede sabe perfectamente que non o pode facer, que non pode pagar estas facturas sen traelas ao REC, pero tamén é verdad que xa lle advertimos varias veces de que non lle íbamos a aprobar ningún máis. Entonces, eu creo que xa vostede xa di, da igual, total, non me van a aprobar, xa aprobo e xa está. Bueno, señora alcaldesa, creo que está asumindo certas competencias que non lle pertenecen, pero bueno, esto, por desgracia, pode afectar a un quebranto da hacienda pública, sabe perfectamente. Vostede siga así, nos daremos conta e daremos de traslado ao Consello de Contas do que está a ocurrir con estas facturas, e incluso falando delas, é increíble, porque fai tempo fixemos unha pregunta, fai tempo non, ainda fai pouco, preguntouselle se o novo concesionario do gimnasio tiña algún tipo de vinculación con este Consello xa anterior. É sorprendente porque xusto nestas facturas aparece esa vinculación, donde a factura do mes de julio de 2024, 800 euros, sin repasarlas todas en ano, Despois, en decembro, 9.860 euros. Tampouco nunca vimos un contrato con esta persona para pagar esas facturas, pero bueno, sí apareceu. Gustaríame que nos deran acceso, porque aquí mandan as facturas, pero non mandan a que partida van cargadas estas facturas. Nin aparece a que partida van cargadas, nin aparece a fecha da factura, aparece a fecha do registro, ¿vale? Entonces, señora alcaldesa, por favor, gustaríame que ao salir de aquí me dé a que partidas foron cargadas todas estas facturas. Son 15 follas, por un lado solo, se as contamos polos dos lados, son 7 follas con máis de 40 facturas por cada lado. Ni siquiera vengo a tocar do que se pagou, o sea, mandan así, sen totales, sen saber a que partidas orzamentarias foron cargadas. Esta, vamos, cando lle falamos do oscurantismo, vostede di que non,
Isto cree que é a información que vostede debe de dar, señora alcaldesa, de algo que tiña que a competencia é do pleno, que ten que vir ao pleno porque son facturas do ano anterior. Se me pode explicar, agradecería yo. Despois, chama a atención, xa está pasando varias veces, de que vostede saca resolucións. Non sei se o señor secretario mellor me pode aclarar, porque normalmente nas resolucións a señora alcaldesa resolve, non? Por iso é unha resolución da alcaldía. Di o que ten que decir e termina resolvendo. Iso é o habitual. Pero encontrámonos, sobre todo coas resolucións da exención de 25 anos e alguna máis, donde a señora alcaldesa non resolve nada, absolutamente nada, simplemente figura no expediente, informe emitido pola tesorería en relación a tal asunto, marco normativo, e pasamos ao final. Conclusión, proposta de resolución, vale? Segundo, dar traslado do presente, pero a señora alcaldesa non resolve. Son resolucións que non se resolven. Vamos, creo que algo tamén está fallando, de que non cheguen a resolver, e as que resolve non fan caso delas, pero bueno. Mire, fago mirar porque creo que eso non está moi ben. Poderían explicar a señora alcaldesa, xa yo preguntei varias veces, e agora temos aquí o convenio que firmou vostede co Concello da Araña. Bueno, primeiro firmou un co Concello de Carballiño, pero non lle debe de gustar, e xa firmou co Concello da Araña. E para unha traballadora que xa tiñamos un ano Concello, que vostede finiquitoulle o contrato porque acababa non lle alargou, fixo amago dunha publicación para sacar esa plaza que a día de hoxe sigue sin salir. Ten unha bolsa de traballo desa plaza que podía tirar desa bolsa de traballo para cubrir esa plaza, pero non. A señora alcaldesa decide facer un convenio co Concello da Araña, donde, según pon o convenio, esa traballadora pode teletraballar, non é necesario que este aquí, o máximo de horas que pode facer son 60, e o que lle vai supor, se fai a 60 horas ao Concello, vai se de pagar 33,66 euros a hora, vai supor ao Concello esas 60 horas máis de 2.000 euros, e non tira da bolsa de vinculación que ten, contrata a esa persoa, e finiquita o contrato a anterior, cando, vamos, os números están aí. Creo que non salía bastante máis barato, ter aquí unha persoa todos os días presencialmente. Esa é a súa xestión. Non me extraña que despois veñan as cousas como veñan, que se manden recibos de coches que están exentos, que se manden recibos que xa están aplicados, que se manden recibos a comunidades que non teñen que pagar, e que vostede dase conta de que está acabando con este consello, de que como podemos, en vez de ter unha persoa aquí todos os días traballando, podemos ter unha traballadora que pode teletraballar según o seu convenio, que non é necesario que este aquí todos os días, e pagamos ao Concello da Araña. Parecelle do máis normal, verdad? Do máis normal. E bueno, así seguimos, señora alcaldesa, así seguiremos. Despois, poderían explicar por que a día de hoxe, señora alcaldesa,
aínda non se pagaron as subvencións nominativas. E cal foi o motivo de pagar as que vostede lle dou a gana e deixar as outras sen pagar, cando xa está todo resolto? A que está esperando para pagar? Non está todo resolto. Mire, señora alcaldesa, ten aquí todos os decretos. Lleva 10 minutos. Como cando vostede considere, mándeme calar esa está. Temos aquí. Pois estoulle preguntando, pero como señora alcaldesa, vostede despois vai me mentir, entonces teño que decirlle, acaso non é verdad que non pago a subvención, señora alcaldesa? Que só pago o 5? Non é verdad. Rogos e preguntas. É unha pregunta. Como quere que lla faga? Non é verdad que o resto están sen pagar. Cando mire, señora alcaldesa, as solicitudes de moitos deles, dos interesados, algunhas foron bastante anteriores ás que vostede pagou, e constan en resolucións da alcaldía súas, que eu non as fago, está feita por vostede, non por min, vale? Solicitude do interesado o 9 do 12, solicitado do interesado o 4 do 12, solicitude do interesado o 12 do 12, solicitude do interesado o 15 do, o 5 do 12 e o 11 do 12, solicitude do interesado o 10 do 12 e o 13 do 12, o convenio o 13 do 12, sen pagar, convenio o 12 do 12, sen pagar, convenio 11 do 12 sen pagar, convenio o 12 do 12 sen pagar, e así todas. E ainda por riba parece ser que vostede pretende que algunhas asociacións ou comisións de festas o que vostede lle plantexa é o que lle está dando este ano que xa lle desconta da subvención. Home, sí, era bo, tamén é mentira, pero digo en alto, vale, que conste, que sepades todos que a alcaldesa di que é mentira que lle propuxo algunha comisión de festas darlle o que lle dara este ano xa a cambio da subvención. Está ben porque así verán as comisións que yo dixo. Entonces, señora alcaldesa, eso non é viable. O sea, vostede ten que pagarlle as subvencións. Sí ou sí, son subvencións do ano 2024 xa justificadas, donde se apartaron uns cartos, que non é o problema de que non haxa cartos, porque os cartos están, que se deixaron apartados. E igual, que pagou as 5 subvencións? Que pagou? Ten que pagar o resto. Alá vostede, pero deixe de por disculpas, non ten nada que ver o que fagan as asociacións este ano coa subvención que teñen que cobrar do 2024. Son cousas totalmente distintas. Sí. Mira, vamos allá. Sinto moito, pero xa pasaron 3 minutos, dixenlle que tiña 2 minutos máis. Sí, vostede, estamos esperando ainda a que nos traia o regulamento para poder decir o tempo que vamos a dar. Pois conta o vídeo. Sí, señora alcaldesa. Se ten algunhas preguntas máis, pode deixalas por escrito, o resolveremos por escrito. Sí, como señora alcaldesa, para que me conteste como cando lle preguntei polos pabellos de deporte, que a súa resposta é que estaban abertos no horario normal. Porque digo, que non están abertos en ningún horario. En ningún horario, señora alcaldesa. De tempo, de facer mítines, vale? Ahora chamaselle mítines? Sí, son mítines. Que vos definís as preguntas como facía, como facía os socialistas daban na oposición, teníase a esos inmediatamente. Sí, que non se facían este tipo de mítines ni nada. E de feito, tendo en conta o que pasaba antes, aquí somos bastante máis benevolentes que o que pasaba. Sí, señora alcaldesa, vostede ten unha benevolencia exagerada, vamos. Por favor, agradeceríalle, señora alcaldesa, agradecería máis por parte de outro. Vale, non se preocupe, xa seguimos despois, cando vostede levante. Moitas gracias, rematamos. Non me vai contestar. Non vai contestar.